¿Qué tal? Buenas. Buenas. Encantado. Moi ben. Que tal? Buenas. Levaba moitos anos na súa configuración dotada dunhos parámetros modernos, actuais de seguridade e de calidade, os que acabo de dicir, unhos parámetros aceitados de seguridade, comodidade e funcionalidade. Para iso, ensanchouse, permiten que pisandas non sexa peligroso para si. Entrada do Xeoparque Montañas do Courel e tamén, como non, desde a A6 a entrada a Ribeira Sacra. Entón é unha vía de comunicación pois moi... Decíame Lola onte, falei con ela, que o ser un día para disfrutar, tamén para pedir, xa me dixo que está facendo o que ten que facer como alcaldesa. Aquí empezamos a facer algo que ainda hai que rematalo e efectivamente é máis complicado, porque isto é moi bonito e precioso, pero para facer obras pois non é tan sinxelo como noutros lugares onde se pode ir máis rápido e máis barato. Por lo tanto, eu primeiro teño que felicitar a explicación, entendeuse perfectamente o que xa sabíamos, o que tiñamos noticia a través da conselleira, ou cando falaba coa alcaldesa, que esta obra tivo bastantes dificultades, pero aquí está. E iso que se falla aí, que eu pido sempre, non sempre o consigo, que se poña o antes e o despois, ese é o máis claro para ver o que tiñamos e o que temos. E, por lo tanto, acabamos de ver un exemplo práctico, efectivamente este cruce entre vehículos, sobre todo son vehículos grandes, antes era moi complicado, e agora neste tramo, que era polo que había que empezar e que tuvo moitas incidencias na súa execución, hoxe xa é unha realidade. E acórdome, e quero entrar, porque todos estes días, como sabedes, por desgracia, hai que seguir falando de incendios, acórdome do ano 22, cando ardía o Caurel. Acórdome desa foto que fixemos, cando todo parecía que pois vivimos as mesmas sensacións que tivemos estes días. Hubo días complicadísimos, onde parecía que era imposible salir desa e pouco a pouco fomos salindo. Por lo tanto, agora que ainda temos 4 incendios activos, eu espero que da proba do Brollón esta tarde xa está mellorando, pase a incendio estabilizado. Vamos a intentar que a situación cada vez vaya mellor, non ter incendios, eso é complicado, ainda estamos con moitas semanas por delante que son peligrosas desde o punto de vista dos lumes, todas o son, pero estas especialmente, pero é certo que a situación é moito mellor da que había, pois non hai moito, hai unha semana, onte levantábamos en Ourense a situación 2, que tivemos casi 2 semanas, e eu agardo que siga así, e recordo que hai 3 anos lanzamos órdenes de axudas, e creo que fomos eficaces e agora temos que facer o mesmo. Pasado mañán en Ourense imos ter unha reunión do Consello da Xunta de Galicia para aprobar as axudas, para lanzalas a outros, primeiro fan a declaración burocrática e despois a lanzarán as axudas. Nós facémoslo todo xunto, se pode facer e, polo tanto, facemos todas as cousas para que a partir do sábado xa se poidan pedir as axudas e as poidamos pagar canto antes, como creo que fixemos aquí cando foi necesario. Rapidez en sacalas e rapidez en concedelas, e que a xente teña os cartos que necesita canto antes. Imos poñer oficinas para atender a xente, imos pedir tamén colaboración aos concellos. Aquí a máis cercana vai estar en Quiroga, por lo tanto, que a xente saiba que vai ter ali unha en Quiroga e en outros alrededor de 13, 14, 15 sitios. Estamos agora acabando de definirlo, haberá esos funcionarios desplazados da Xunta de Galicia para axudar a xente a que a tramitación sexa o máis sinxela posible e que sexa rápido poder pagar as axudas. E, por lo tanto, eu tamén quería agradecer o GES do Caurel, deste Concello, a man que nos votou nos incendios, que ainda nos está votando, pero que no incendio que hubo na parte de Quiroga hai moi pouco tempo, ali foron decisivos, e volver a agradecerlle a todas os centos, miles de persoas que traballaron e que siguen traballando en Galicia para que este tipo de maravillas poidámoslas seguir mantendo o máis alonsadas dos lumes posibles. E cando non sexa posible que poidamos reaccionar coa profesionalidade coa que se fixo. Por tanto, eu me vou daqui coa sensación de que cumprimos os deberes, e non foi sinxelo, e de que ainda nos queda moito por facer. Agora,
A intención é licitar antes de que remate este ano, como moi pronto, a principios do ano que ven, esa parte que hai que facer. A verdade é que se fixo, ahora recordaba con Javier, co delegado, eu vina, a última vez que estuve aquí, cando hubo que facer esa actuación de inxeniería que se fixo dende aquí, dende Lugo, por certo, para cando foi a fundimento, para que houbera unha maneira de transitar, e iso foi decisivo nos incendios do 22, e agora o que hai que facer é rematar ese traballo, son 5 millóns de euros, pero hai que facelo, e despois seguir coas fases ata 10 millóns de euros para que este anaco que hoxe, xa leva en servicio uns días, que hoxe oficialmente entregamos aos veciños do Caurel, pois teña a súa continuidade, porque efectivamente aquí todo costa máis, pero probablemente valga o doble a pena. E agora que empezan outra vez os debates sobre onde hai que vivir, sobre si a xente que vive no rural, coido rural, por suposto que fai, para iso hai que dar servicios, e para iso hai que facer a vida un pouco máis sinxela. E este tipo de obras, esta carretera, sen dúbida o fai. Por lo tanto, esa aposta, porque a xente que quere vivir no rural poida facelo con todas as comodidades que lle poidamos dar, eso aquí hai unha boa mostra, e non é máis que o principio, porque quedan esas fases, e xa se encargará a vosa alcaldesa Lola de estar aí todos os días, como está, fai o que ten que facer, e fai no bastante ben, é bastante insistente, e polo tanto aquí temos un compromiso e o cumpriremos. Moitísimas gracias. No te atreves ya con las otras cosas, ¿no? Quieres vivir bien y tranquilo.